Maña ben resar 12 da mañá terá lugar no salón de actor da Casa Sindical de Chantada unha ponencia sobre a reforma da PAC. Este encontro está dirigido a todas as persoas interesadas neste asunto, especialmente a agricultores e a gandeiros. A charla será impartida polo secretario de Gandeiría da Organización Unións Agrarias, pero está aberta a todos os veciños, sen necesidade de seren afiliados ao sindicato. A parte de, de, de que nos expliquen todas as novedades que poda haber e o que hai, pois tamén eh, podrán se plantexar preguntas e eh, todo isto, simplemente para avisar a aqueles que estén, neste momento está se tramitando a, a PAC e a toda aquela xente que teña dúbidas, que queira plantexar algo, pois eh, abertamente pode pasar por aí. O objetivo central desta ponencia é o de adiantar xa os agricultores e gandeiros o panorama de futuro que plantexa a nova política agraria común e as axudas que establece fora xa do sistema de cotas e referida tamén a outras actividades primarias. Neste último ano que se utilizan os baremos que se viñan utilizando, a partir de 2015 hasta 2019, hai un cambio sustancial na percepción de pagos únicos que deixan de ser por Por, por, por cuota de leite pasan a ser por hectáreas no caso da gandería de leite, por exemplo no tipos, bueno, pasa, en feito plantexase que no futuro vai a ser todo por, por direito de hectárea, de terra A postura tanto de Unións Agrarias como a de outros sindicatos que foi reclamada ante o Ministerio antes de ser negociada por España de xeito definitivo na Comisión Europea solicitaba entre outros puntos unha modulación nos tramos altos da percepción Por exemplo, era unha modulación nas nos tramos altos de percepción, por exemplo, que non se cobraban máis de 60.000 euros eh, por explotación, eh, tiñamos tamén unha teoría sobre o perceptor fose eh, agricultura a título principal, ou polo menos vivise deso. Non? Neste momento, se modificouse lixeiramente, pasou a cuantía do 5% de renta agraria para poder percibila, ao 10 subiuse, pero, bueno, parecenos ainda insuficiente, pero, bueno, tamén eu que sei, todo, eh, bueno, o típico aquelo de, de deixar fora os campos de golf, os aeropuertos, eh, xardís, parques, que hasta, hasta ahora estaban percibindo tamén subvención. Eh, bueno, nos queríamos unha profesionalización do preceptor, queríamos que non se pagasen aos grandes terratenientes esas cantidades orbitadas, eh, e logo tiñamos pois, pues, o, o eso de que o preceptor fose, como mínimo, tuvera uns ingresos mínimos, valga a redundancia, da, da agraria. Nestas negociacións teñense acabado tímidas consecucións con má suba do 5 ou 10% da renda agraria para poder recibir estas axudas. Sen embargo, esta porcentaxe é ainda insuficiente aos ollos do sindicato. A modulación creo que non naranja de Si se sacaron os dos parques, jardines, aeropuertos, campos de golf, que son tiña lógica ninguna, E, bueno, é unha cuestión de, de, de matices, má, por aí máis, que quedaron tamén no, no tinteiro. Pero, bueno, algo se conseguiu, non o que se pretendía, e, bueno, a reforma está aí, e, o que se vai explicar. A ponencia tratará de expor entre agricultores e gandeiros das distintas modalidades de percepción das axudas que plantexa a nova PAC na súa aplicación progresiva de Ica 2019 e a chegarlles un esquema de como vai ser o calendario futuro. Vai haber un par de anos que vive... Se vai facer unha media entre o que se estaba percibindo por leite, por exemplo no caso da granaderea de, de Leito, eh, por hectares, pero logo todo vai converger en direitos de, de hectares.